realidade. Pero que é para noso patrimonio? Para construir a nosa historia, para ter probas dun pasado, para dar raíces e consistencia a nosa sociedade, para elevar o noso nivel cultural, para sentir e xerar orgullo, para conservar o medio no que se atopa este ben, para atraer visitantes, e isto tamén conleva o de xerar emprego e riqueza. E dentro do patrimonio, os bens de interese cultural, que son a máxima protección, son a figura máxima de protección, a nova lei de patrimonio galega, que se está a tramitar, presenta unha gran involución á protección do mesmo. Non? A Xunta de Galiza promete que fomentará medidas e actuacións dirixidas a garantir a conservación do patrimonio cultural de Galiza e que poderá acordar medidas de colaboración coa Administración do Estado e as entidades que integran a Administración local, fortalecendo e mellorando a seguridade dos bens que integran o noso patrimonio, sobre todo cando sexan ameazados por actos de espolio e destrucción. Mas a realidade é que nisequera a lei do ano 95 se cumpriu como debería. O patrimonio na súa maioría estivo desprotexido, abandonado e moitos deles destruídos ou desaparecidos. A nova lei que está en tramitación valeira as competencias da Xunta en materia de protección do patrimonio, derivando estas competencias aos concellos, que na maioría destes casos non teñen recursos, nin medios económicos, nin humanos suficientes para poder facer fronte a estas novas competencias, debido a pouca ou estreita economía que foi agudizada, sobre todo nos últimos anos de recortes. É precisa a coordinación entre as distintas consellerías implicadas na protección e salvagarda do patrimonio, que son a de Cultura, Medio Rural e Medio Ambiente, porque a maioría dos biques se atopan no rural. Cada unha delas ten o seu propio organigrama e pautas de funcionamento e que nos conste non hai entre elas un programa de coordinación nin vías de comunicación ante actuacións ou problemas que se poidan detectar. Os recursos humanos e físicos son escasos dos que se dispoñen as administracións. Úsanse mal ou ineficazmente por descoordinación, afastamento da realidade ou pouca operatividade. Seguimos en unha estrategia de participación social na xestión do patrimonio. Se reducen os órganos consultivos e asesores e non se incorporan enfoques innovadores na xestión do patrimonio, que abogan pola democratización e a participación social como claves de éxito nesta xestión cultural e no papel do patrimonio na cohesión, desenvolvemento e xerador de riqueza. Debe haber unha comunicación coordinada entre os propios concellos, informando as parroquias, comunidades de montes, comunidades de augas, de veciños, dos bens patrimoniais e de interese que teñen, e dos deberes, obrigas e respeto dos mesmos. Promover nos programas educativos e nos distintos niveis dos mesmos unidades didácticas referidas ao patrimonio máis próximo como referente de estudo e de valoración para o seu coñecemento e conseguinte respeto e protección. Promover a conexión dos museos e das aulas con concellos, colexios e universidades para optimizar recursos próximos referentes ao patrimonio e achegar así o gran mundo deste patrimonio cultural que nos rodea e que desprezamos por descoñecemento e ignorancia. Do local ao universal, para comezar a facernos máis sabios a toda a cidadanía sen excepcións. Divulgar e promover. E aquí tamén temos outra gran eiva, porque dende maio pasado, por un decreto do Goberno galego, só se poderá amosar o patrimonio BIC por aqueles que son técnicos en turismo, non deixando fora a outros profesionais, como de historia ou arqueoloxía. En Galiza temos un gran problema coa riqueza patrimonial, pois a maioría atópase no medio rural e imos a pasos axigantados ao despoboamento total, que poñen en perigo todo isto. Outro factor que incide na protección patrimonial, especialmente nestes últimos anos, polo gran desenvolvemento que está a ter en moitos países ou en outras zonas, é o potencial turístico que pode desempoñar un papel de dinamización económica no seu contorno, sobre todo no rural, non? Donde se atopan, como dixen antes, a maioría dos BICs. E non só indicado a hostelería, que un pouco a política que siga a Xunta de Galiza. A Xunta é consciente que, gracias ao traballo silandeiro e voluntario de moitas persoas, colectivos, asociacións, plataformas, unha parte do noso patrimonio vaise conservando, difundindo, incluso financiando e denunciando todas as desfeitas que hai polo país adiante. Entendemos que debe haber moitísimo máis presuposto e dunha forma máis homoxénea para conservar os BICs e todo o patrimonio cultural, para que todas as galegas e galegos podan gozar e teñan dereito a él. Moitas grazas. Gracias, señora Fernández.